Crees que os xornais que existen agora en Galicia deberían estar en galego ou ter unha versión en galego? Xa sexa na rede ou impresa? Deberían darlle entrada ao galego, ou ben con edicións en galego ou ben con contidos en galego. Iso por dúas razóns, fundamentalmente. Primeiro, porque teñen que atender as necesidades dos lectores para os que o galego é a súa lingua habitual, e segundo, porque a administración pública lles paga para que o fagan. Vale. Poderíase dicir que as versións digitais dos xornais están a quitar protagonismo ás versións impresas que compras no quiosco de sempre? Os medios digitais son, digamos, unha fonte de estrés tremendo para as publicacións tradicionais, porque son as que están marcando os novos modos de consumo e os novos modos de produción de información, de maneira que as empresas tradicionais e os medios tradicionais ou desaparecen ou responden de maneira intelixente a esas novas necesidades. Deberían as empresas ou editoriais dar máis facilidades a hora de crear algún medio informativo, xa digital, impreso ou de televisión? Perdón? Se deberían as empresas dar máis facilidades a hora de crear algún medio informativo? Que empresas? Tipo publicidade, por exemplo. Ter algún acordo que non sexa máis monetario, senón de outro tipo de interés, por así decirlo. Non sei se entendo moi ben a pregunta. Refíreste ás empresas que editan medios? Sí, que editan e eles dan como financiación para sí, pasa o mesmo que na pregunta anterior. Igual que os medios tradicionais teñen que adaptarse ao novo escenario creado no que levan a iniciativa os medios digitais, as empresas tamén teñen que repensar completamente o mercado publicitario. A publicidade hoxe non está no mesmo sitio que estaba antes, nin se consume da mesma maneira, de maneira que teñen que efectivamente responder a eso. Bueno, pois xa está. Moitas grazas. Moitas grazas.